Hola, somos Patti e Mon, da librería Lila de Lilith. Queremos facer manifesto o noso apoio á segunda edición do Festival de las Fest, porque nos parece que, entre outras moitas cousas, fai un apoio explícito á ocupación que fan as mulleres da arte urbana nas rúas e no espazo público. Pois por elas, por as de las Fest, píntame o de las Fest.